O equipo de goberno de Luís Menor presentou unha comisión especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos o proxecto de orzamentos para 2025, que por primeira vez na historia da institución supera os 100 millóns de euros. En concreto, son 105,1 millón, o que supón un aumento de máis do 9%. Tras a posta en marcha o ano pasado, o plan cooperou figura cunha dotación íntegra para todo o exercicio, 18 millóns de euros, dos que 10,8 proceden do capítulo cuarto de transferencias correntes e o resto 7,2 millóns do apartado sétimo de transferencias de capital. Destínanse 25,8 millóns de euros a bens e servizos para o funcionamento da entidade. As transferencias correntes son de 21,7 millóns, entre as que destacan a dotación para os GES e o Consorcio contra Incendios e de Salvamento, o INORDE ou a Acción Social con concellos. Para auga, medio ambiente e vías provinciais serán 9,9 millóns. 7,2 millóns serán para o plan Cooperou. A partida de persoal ten asignados case 40 millóns de euros, supondo un 38% do total.